O director xeral de Planificación Enerxética da Xunta de Galicia visitou as instalacións dunha explotación agropecuaria en Lousame, que vén de beneficiarse da liña de axudas en materia de eficiencia enerxética que promoveu INEGA. Tras implantar un sistema de mini eólica e placas fotovoltaicas, a propietaria da granxa adquiriu nesta convocatoria un novo tanque para refriar o leite, que está a supoñer unha importante reducción dos custos enerxéticos. Empezamos poñendo un molino eólico e unhas placas solares para reducir o precio da factura. Sí que se notou, porque isto foi antes da tremenda subida que hubo, entonces notámoslo moito. E despois, a continuación deso, máis ou menos o ano seguinte, pusemos unhas placas para enfriar o leite e máis cambiamos o tanque. O que tiñamos anteriormente tiña un consumo moi alto, e bueno, notase un montón entre as placas que xa baixan moito a temperatura do leite, e o tanque que, aparte, claro, ser novo e tal, enfría moito máis rápido que o que tiñamos antes. No caso de Rosa, pois investiu nun tanque, nun enfriador de placas, que supuxo un investimento de preto de 43.000 euros cunha axuda que superou os 13.000 euros. Grazas a este investimento, pois, dende logo, conseguiu un importante aforro enerxético que, ademais, ten que sumar aos investimentos que se fixera en anos anteriores, instalando tanto mini eólica como placas fotovoltaicas. O director xeral lembrou que a convocatoria destas subvencións, as que, ademais das empresas, tamén poden beneficiarse os particulares, estará aberta ata finais de ano, posto que veñen de solicitar unha ampliación de fondos que permitiu duplicar o orzamento inicial. Vimos de solicitar ante o IDAE a ampliación dos fondos, efectivamente se nos confirmou esa ampliación de fondos o 4 de agosto, polo que podemos dicir de que eses 1,7 millóns iniciais que tiñamos inicialmente vanse duplicar nas próximas semanas.